As migallas amigas. Ola amigos, estas migallas que vedes aquí son en realidade tres amigas que se levan como o pan e o leite. As tres querense tanto que cando unha delas, como ides ver, cambia de lugar máxicamente, as outras dúas, cada unha ao seu tempo, a segunda primeiro, deciden ir onda ela. Así é como, por último, aparece a terceira, porque as tres levan a amistade da maxia con elas. Para facermos o truco de hoxe, só precisamos 4 migallas de pan. O segredo das tres migallas amigas levámolo nesta man, porque é aquí onde tedes que agochar a cuarta migalla, entre os dedos. A hora de ir de escoller a primeira migalla, pinzándoa como fago eu agora, xa podedes soltar a cuarta. Deixádela aí e a primeira reservádela tal que así. Cruzades logo as mans e mentre soltade a primeira, aí a tedes, collede a segunda migalla disimuladamente. Ao descruzárdelas, parecerá que xa son dúas as migallas que cambiaron de lugar. Só vos restará pinzar a terceira e soltar a segunda. Así, remataredes con éxito o truco das tres migallas. Pero nada de palmas, porque agora o truco está nas vosas mans.